Bueno, hola, moi bo día. Empezamos con esta sesión simultánea de experiencias. Xa sabedes que, bueno, aquí non cabe un alfiler, están todas as que temos aquí na parte de arriba. Tocamos distintas temáticas nas sesión estas da mañán. Esta en concreto está dedicada á biblioteca escolar, espazo de lecturas. Temos dúas experiencias de dous ámbitos, niveis educativos diferentes. Está Covadonga Rodríguez, do CEP Xosé María Brea Segade, de Rianxo a Coruña, e despois está a experiencia do Club de Lectura Libros como Area de Mercedes Teijeiro, de Agra de Raíces. Xa non digo máis, porque o tempo é tan xustiño para todas as cousas que se me deteño máis o robo a vos. Así que empeza Covadonga primeiro, ca experiencia de primaria, e despois... Vale, moi ben. Espera, non, todo. Vamos ir abrindo. Bueno, bo día a todas e a todos. Vamos ir abrindo aquí. Aí estamos. Vamos a ver, a poñelo en grande isto, que non teño moi claro como vai. Aquí, dale. Pecha isto se queres. Sí, isto. Aquí, mira. Aí, non? Vale, perfecto. Vale. Bueno, bo día... Non sai, espera. Non. Que non sei por aí. Ahora sí. Aí estamos. Vale, gracias. Bueno, bo día outra vez, bo día a todas e a todos. O primeiro, agradecer a asesoría e o CACI que contara ca miña biblioteca, a biblioteca do meu cole, para compartir con vos a nosa experiencia ao redor da lectura. Nos estamos na mesa un pouco representando que sería a lectura nos centros de infantil e primaria, o meu un centro de primaria, e Mercedes o que sería secundaria. Nos cando nos convidaron a vir a falar con vos, a compartir a experiencia, empezamos xa con un título enorme, des que casi no programa non nos collía, porque a idea fundamental que queríamos transmitir é que da biblioteca escolar, o noso papel sería xusto o que intentamos meter no título, ir máis alá do que en primaria é unha das finalidades fundamental, que é a adquisición do código escrito, non? Aí vamos. Cando falamos da lectura en primaria, falamos de algo fundamental, falamos de unha das competencias claves para o éxito e o desenvolvemento do noso alumnado, e falamos de algo moi amplio. En primaria, polo menos no caso do noso centro, é o momento de adquirir o código escrito, e iso consume moito tempo dos compañeiros e as compañeiras que traballamos en primaria, pero ademais está todo iso que nos quixemos un pouco resumir aí, que é formar lectores competentes, que vai máis alá de saber ler en voz alta, tamén desenvolver o hábito lector, e sobre todo dar a posibilidade de entrar en contacto con o enorme patrimonio científico, cultural, literario. Todo iso implica que na primaria os nenos e as nenas teñen que ler en diferentes soportes, ler para diferentes finalidades, teñen que aprender a buscar e tratar información, teñen que ver a relación entre lectura e escritura, un montón de cousas que desde o noso punto de vista é imposible que se leven a cabo desde as aulas, e que é imprescindible que as bibliotecas escolares nos convirtamos en cómplices e promotores do traballo ao redor da lectura nos centros educativos, e que iso é un pouco que nos diferencia tamén das bibliotecas municipais ou de outro tipo de bibliotecas. No caso da primaria, ás veces, ou iso nos parece a nós, desde as aulas prima o traballo ao redor do que é a adquisición do código, e esquecemos todo o que implica ser un lector ou unha lectora competente, non? Nos centros educativos, o proxecto lector de centro é o documento que non debería de ser simplemente un documento para estar nas estanterías dos equipos directivos ou das salas de profes, nin un documento para entregar á inspección educativa, sino que teria que ser ese documento que garante que se está a levar a cabo o traballo ao redor da lectura nos centros, e non nalgúnas aulas concretas, sino en todo o centro. Pensamos que a biblioteca escolar, e así o entendemos no noso cole, e creemos que así tamén está recollido en instruccións educativas, ten que ser que
coordine o desenvolvemento do proxecto Lector de Centro, porque desde a Biblioteca Escolar o que podemos facer é implicar a toda a comunidade educativa, incluso aquelas familias, aqueles compañeiros ou compañeiras que non teñen unha querenza tan grande co tema da lectura como podemos ter algunhas persoas que, bueno, os que estamos aquí, as que estamos aquí, que somos os apaixonados das bibliotecas e da lectura, non? E, ademais, pensamos que se é a Biblioteca Escolar a que realmente se encarga de coordinar o desenvolvemento do proxecto Lector de Centro, o que estamos a facer é garantir tamén que hai unha continuidade ao longo de toda a etapa educativa, no noso caso da primaria, os centros que tedes infantil e primaria, pois infantil e primaria, ou na secundaria. Garantir de que hai continuidade e coherencia no traballo que o redor da lectura se fai nos centros e que non somos paracaidistas, que uns anos se fai algo sobre lectura, outros anos non, bueno, damos continuidade e coherencia. Coordinando tamén os plans anuais de lectura, que nos no noso centro somos a Biblioteca Escolar, o equipo de biblioteca quen coordina, quen propón, quen un pouco dinamiza e implica ao conxunto da comunidade escolar. Partindo un pouco desta premisa e do que, cando falamos de lectura, ou cando nos convidaron para falar de lectura no noso cole, foi o que pensamos, temos que aclarar moi ben que o traballo de biblioteca vai máis alá do que se está a facer nas aulas, pero é cómplice. Escollemos algunha das actividades que para nós son imprescindibles e que, bueno, vendo as vosas caras, moitos de vos coñecedes e levades a cabo na aula, e, bueno, e sobre todo despois do que acabamos de escoitar a primeira hora da mañá con Constanza Mequis, pois penso que moitas cousas pois así descoñecer, pero é o que nós queríamos compartir con vós, non? Quixemos empezar pola hora de ler. A hora de ler nalgúns centros está un pouco cuestionada ou non se lle dá o valor que nós pensamos que ten. Para nós a hora de ler quixemos que fora a primeira intervención a compartir con vós, porque é a maneira de que en todos os centros teña presenza a lectura e se lle dea valor, o valor que ten como un contido educativo fundamental. A hora de ler entendida como un tempo de lectura para ler polo prazer de ler, sin ningún tipo de requerimento e sin ningún tipo de limitación e ningún tipo de obriga, non? As imaxes que fomos poñendo na presentación teñen un pouco que ver co que é a nosa concepción destas actividades. Para nós a hora de ler é algo que coordinamos desde a biblioteca. Vedes que na parte de abaixo hai uns nenos levando unha caixa. Desde a biblioteca xestionamos unhas caixas de libros para a biblioteca de aula para que as aulas estean dotadas de material de lectura escollido en un primeiro momento por nós e despois escollido polos titores e os nenos e nenas. Pero hai eso se fai o primeiro día de curso. As aulas baixan como se fora unha cousa moi solemne a coller o material de lectura para a súa hora de ler. A hora de ler no noso cole despois do recreo todo o centro lé coa participación de todo o profesorado onde nos toca impartir docencia, lemos durante 20-25 minutos. E iso ás veces, bueno, hai moitos compañeiros e compañeiras que comentan que nos seus centros non se fai, que non todo o mundo está moi de acordo. Nós tamén temos eses problemas. A principio de curso sempre sae este pequeno documento para recordar e para recordarnos a nos mesmos que é unha actividade fundamental se queremos crear lectores e se queremos que a lectura teña vixencia e teña o seu protagonismo dentro do centro. Aí damos unhas pequenas indicacións de que é e que non é a hora de ler. E, home, sempre ao longo do curso se nos escapa quen remata murais ou quen acaba aqueles exames que non fixeron antes, pero damos toques de atención de que a hora de ler é un tempo, entre comillas, sagrado, non? E nos parece que ten que ser así, que é algo que está recollido en moitos documentos educativos, moi promovido desde a Asesoría de Bibliotecas, e nós realmente consideramos que é unha das actividades fundamentais. As mochilas viaxeiras tamén as coñecedes, tamén teredes escoitado como a nós, que hai moita xente que non acaba de ter claro que teñan unha finalidade dentro do que é o traballo das bibliotecas e a presenza nos centros ás veces é cuestionada. Para nós é a maneira de que a biblioteca se abra ás familias e de que a biblioteca chegue a todas as familias. No noso caso, nós somos un centro de rural e a nosa biblioteca é a biblioteca. Ahora, desde que estamos no Plan B,
observamos con agrado de que se empezan a visitar outras bibliotecas, a biblioteca municipal, pero antes de estar no Plan B non había esa relación da nosa comunidade educativa con outras bibliotecas que non fora a nosa. Entón, as bibliotecas as mochilas nos permiten entrar nas casas con un determinado material de lectura, con propostas de actividade en familia, acompañando os libros ou as películas, os libros de adultos que van nas mochilas, pois normalmente estamos, para non caer na rutina, tamén introducindo algunhas propostas, algúns retos e algunhas actividades para que fagan na familia mentras teñen as mochilas, intentando implicar fundamentalmente e dar visibilidade ao traballo que estamos facendo na nosa biblioteca. Outra actividade que tamén pensamos que é fundamental para crear lectores competentes, para desenvolver o hábito lector, son os contacontos que vedes polas fotos que puxemos, que no noso caso son semanais, son voluntarios, e participan nenos e nenas, participan familias, empezaron participando pais e nais que viñan a contar contos eles sós, pero de maneira natural, sin que ninguén lle pedira, empezaron a ser contos familiares, empezaron os pais ou as nais incorporar os seus fillos nos contacontos, entón eles nos facemos un convite por medio dunha carta, convidamos as familias a que se anoten para participar, para vir a contar contos, e veñen antigos alumnos, avós, aboas, pois con unha frecuencia así quincenal, ou ás veces pois o centramos nun trimestre, e tamén o fan os nenos, vedes aí dúas nenas, é habitual, semanalmente nos temos nenos e nenas que contan contos, len poesía. Para nós é unha actividade tamén de dinamización cultural. Pola mañán tamén Constanza falaba dese papel da biblioteca como dinamizar cultura, contar un conto ou ser ointe dun conto e participar nunha actividade cultural ao redor da lectura. Outro dos papéis que un aula igual non pode ter, pero a biblioteca sí que pode promover nun centro, non? E nos parece fundamental aprender a escoitar, aprender a contar. Cando empezaron a vir os pais, primeiro contaron os nenos, cando empezaron a vir os pais e as nais, chamounos moita atención que as nosas nenas e nenos lles decían que tiñan que ensinar as ilustracións. Eles xa estaban afeitos a que para contar contos, se o estás lendo, había que mostrar, e os pais chegaban e lían, non? Entón chamabanlle atención, e nos dixemos, algo xa temos feito, polo menos xa saben esta dinámica de contadores, e, tamén teñen vido contadores, veñen habitualmente contadores profesionais, entón son cousas que eles van interiorizando e que forman parte tamén de compartir ao redor da lectura, dese espazo de encontro. Os itinerarios lectores, contovos un pouco o que significan no noso centro, moitos centros vosos tamén os tedes, son esas lecturas imprescindibles que nos consideramos que ao longo da primaria ningún neno ou nena pode sair da nosa escola sin ter coñecido, sin ter lido, non? Pero ao mesmo tempo, pouco a pouco, se foron convertindo en esas puntos de partida para facer traballo curricular, para facer proxectos e para aproveitar o que a literatura nos ofrece e aparcar durante un tempo, se non é definitivamente, os libros de texto. Nos temos coleccións que nos permiten facer lectura compartida nas aulas con títulos que para nós son imprescindibles, e a partir deses títulos, ao longo dos anos, fomos elaborando material para facer aproveitamento curricular. Puxemos aí un par de exemplos, vedes que está a Galiña Azul, e na Galiña Azul aí hai un traballo relacionado co que naturais, un traballo sobre que tipo de animal é, e incluso un pequeno mapa conceptual para traballar co alumnado, cos pequenos, no que sería primeiro e segundo de primaria. Ou no caso da Escola dos Piratas, que é outro dos exemplos que decidimos poñer, aparece traballo sobre as partes dunha embarcación. Calquera dos títulos que temos nos itinerarios lectores ou que están nas nosas bibliotecas permitirían aparcar definitivamente os libros de textos e traballar curricularmente con todo o que temos ali, sin ser en siquera fondos documentais, sendo fondos literarios. Para nós é importante que entremos nesa cultura de aproveitar o que temos nas nosas bibliotecas e ofertar aos nosos compañeiros e compañeiras, incluso os menos convencidos, recursos para poder facer iso. Entón, creemos que é algo que ten que estar presente nos centros de primaria e promovido desde as bibliotecas para facer lectores, non realmente. Vou un pouco rápido porque temos pouco tempo, tiro para diante.
Lecturas compartidas, que é outra das actividades que está presente na maioría dos vosos centros, que coñecedes, ou xa vos dixen que non vos vou falar de nada especialmente novedoso. Son eses momentos de socialización a través dos libros. No noso cole empezamos cos apadriñamentos lectores, como empezaste seguramente moitos de vós, un día ao ano, que era o día 2 de abril, o día do libro infantil e juvenil, e nos demos conta do potencial enorme que tiña esa actividade, donde a partir dos libros os maiores se sentían responsables de facer unha lectura axeitada para que os pequenos a disfrutaran, os pequenos quedaban alucinados cos modelos dos maiores, aqueles que nada máis vían xogando fútbol e de repente contándolles un conto con todo o cariño, ben preparado, e empezaron a ver eses modelos de que a lectura, bueno, pues valía para estar cos grandes, valía para compartir. De ser un día ao ano nos dimos conta de que estábamos perdendo potencial, entón pasamos ao que son lecturas compartidas, mantemos esa especie de festa da lectura que son os apadriñamentos en abril, pero ao longo do ano os rapaces de quinto e sexto se encargan de compartir lecturas na nosa hora de ler, porque na hora de ler non sempre facemos lectura silenciosa ou lectura individual, e len para os pequenos. E len para os pequenos, vense esa en grupo, como están lendo aí ese grupiño de rapazas en unha aula de primeiro, vense esa dun en un, vense esa en parellas, len e comparten libros que a eles lles gustaron, e os pequenos reaccionan á lectura dunha maneira diferente a cando lle lemos os adultos ou a cando len eles sós. Pensamos que é unha actividade tamén das que fai lectores e lectoras. Tamén falou Constanza do tema das recomendacións lectoras. Parécenos fundamentais porque nós somos quen de recomendar con un criterio de calidade literaria, máis ou menos, temos máis ou menos capacidade de facelo, pero podemos facelo, tamén recomendando ou escollendo aquelas obras que teñen que están escritas desde uns valores, os valores democráticos e os valores que queremos que os nosos nenos teñan presentes na súa escolaridade. E despois tamén podemos orientar as familias e os propios nenos sobre eses intereses, eses rangos de idade que nós, por traballar diariamente con nenos, coñecemos e pola información que les nos dan. No noso caso, neste momento, ademais de que serían os trípticos de lectura que aparecen aí, que algúns deles, por exemplo, o que é o tríptico desta man, que é o tríptico de recomendacións lectoras no Nadal, o facemos con todas as bibliotecas de Rianxo, de todos os centros educativos de Rianxo e a Biblioteca Municipal, e estamos especialmente orgullosos de ter ese momento de encontro para recomendar a comunidade educativa e non educativa, porque temos recomendacións de adultos tamén. Ese é un dos momentos, estamos orgullosos moito del, e outro é o tema das lecturas no verano, ou das lecturas que facemos ao longo do ano, recomendacións que facemos ao longo do ano relacionadas ca poesía neste momento ou con algún outro tema que esteamos traballando. Parécenos fundamental que fagamos esas propostas porque no que levamos traballado con este sistema de recomendacións notamos nós, e nota a Biblioteca Pública de Rianxo tamén, que a xente vai demandar eses títulos en préstamo, que tamén os compran ou os teñen, as nosas familias algunhas nos comentan que teñen os trípticos ali con un imán na neveira para cando chegan os aniversarios e hai que comprar e hai que regalar. Quero dicir que son pequenos xestos que axudan a expandir e a contaxiar a lectura. Na parte de abaixo introducimos unha imaxe do noso blog. Moitos de vos estades facendo recomendacións por medio de vídeo, os booktubers, e por medio de radio. Nos de momento estamos facendo recomendacións fundamentalmente dos nosos axudantes de biblioteca no blog. Eles escriben, nos lles pedimos que lean as novidades que van chegando ou se algo que lles interesou especialmente eles e o comparten. Fundamental tamén, porque non hai nada mellor que recomendar entre iguais, non? Entón, unha recomendación miña non ten tanto peso, aínda que, fanlle caso, pero non tanto como a dun compañeiro ou unha compañeira. Encontros con escritores, que vos vou decir, outra das actividades que nos parece imprescindible. Temos unha preocupación co tema dos encontros con escritores e queríamos compartila un pouquiño con vos. Nos mesmos, a nosa biblioteca tamén chegou a ese punto de plantexarse se somos nós os que seleccionamos os escritores ou as editoriais están seleccionando os escritores por nós. Demos un pequeno parón tamén, non? De que queremos
que lean os nosos nenos e as nosas nenas, a quen queremos recibir nas nosas bibliotecas, somos nós ou nos están manexando para que lean determinadas cousas e veñan determinadas persoas. Eu só lo deixo que é aí porque teño pouco tempo. Pero bueno, vale, pero bueno, que sí que despois de moitos anos de que nos viñan a decir que nos tiña que vir a falar os nenos, pois, e tamén pensamos que como coordinadores e equipos de biblioteca temos que pararnos e pensar un pouquiño de que a actividade é fantástica, non hai nada mellor para os nenos que saber que hai detrás dos libros, pero estamos sendo nós quen decidimos sobre esas actividades ou están decidindo por nós, e despois e tal falamos. Bueno, todo apartado de lectura e creación falaba ao principio de que a lectura e a escrita van necesariamente unidas, pero tamén a creación en xeral. Como estades a facer nos vosos centros, parécenos fundamental, e iso é difícil facelo desde as aulas, pero sí que desde a biblioteca escolar podemos promover e un pouco pinchar para que se faga, convertir en kamishibai, en stop motion, en radio, en teatro, en lectura dramatizada, todo iso é unha maneira de dar vida, de que a creación dos rapaces aproveite o que temos nas nosas bibliotecas, non? Tamén, no noso caso, queríamos compartir como creación, nos temos un xornal de periodicidade trimestral, sale unha vez por trimestre nada máis, no que os nenos e as nenas crean as súas noticias partindo da súa realidade máis próxima. A lectura é o punto de partida. Previamente temos que ler a prensa. Estes últimos anos lemos o Papagaio, que nos dá unha fonte de inspiración tremenda, pero a realidade é que a eles o que lles pedimos é que escriban sobre os seus, sobre o que pasa no cole, nas súas aldeas, nas súas parroquias, e da lectura pasamos á escrita de unha maneira moi natural e facendo que teña sentido ir ás fontes, que teña sentido ir a mirar como se escribe e que boten unha visual á voz ou a calquera os sermos ou calquera xornal que teñamos na escola, non? Quixemos tamén introducir aquí, porque para nós é un dos elementos que ano a ano nos axuda a crear a partir da lectura. Nós somos un centro que, aínda que non somos de Pontevedra, ni sequera da provincia, pois encantounos o Salón do Libro desde que soubemos dele, sobre todo porque unha profe que viña de Pontevedra chegou ao cole e nos machacou hasta que conseguiu convencernos de que participáramos no Salón do Libro de Pontevedra. Cada ano nos participamos con unha maqueta e un momento de creación, pero previamente é un momento de moita lectura, de consultar fontes, e logo para nós é unha festa da lectura, cando vamos ao salón e visitamos e participamos nas actividades que nos ofrecen. Eu creo que o Salón do Libro de Pontevedra para todas as bibliotecas, aínda que só esa convidar as familias a que vayan, creo que é fundamental, aínda que non podamos ir como centro, porque nos quede lonxe ou porque non queramos participar, non? No noso caso, o que compartimos aquí con vos, é unha das maquetas do ano pasado, que era sobre, estábamos, o PDI do colexio era o cine, e o tema do salón era mulleres de conto, entón nos fixemos mulleres de cine, como o que fixemos foi ler aqueles libros que despois foron película, no que aparecían protagonistas femininas. Pois Pipi, leron algúns, e fixemos un libro sobre ela, Alicia, etc. Coraline, demais protagonistas femininas. Outro ano que se trataba sobre o mundo que queremos, pois nós queremos un mundo no que o galego estea, entón pois foi a disculpa para traballar o Salón do Libro, para ler e para logo os nenos crear. Ou, tamén sobre a banda deseñada e o tema dos medios de transporte. Se non é o Salón do Libro, hai moitas oportunidades de invitar os nosos nenos a ler previamente e despois crear, non? Lectura en distintos soportes, e non sei se me saltei algunha polo medio, igual lle din rápido, pero lectura en distintos soportes. Desde as bibliotecas sí que podemos coordinar algo que desde as aulas é máis complicado, ler en libro digital, ler en tablets, ler nos ordenadores, nos nosos blogs que temos normalmente nas bibliotecas. Nós temos a sorte de que formamos parte deste proxecto do LB2, entón tamén nos está axudando a que o noso alumnado de quinto e sexto empece a ler en digital desde unha plataforma de préstamo, que creemos que é especialmente interesante. E ler con distintas finalidades, o que falábamos ao principio. Para nós, o traballo cos PDIs, é dicir, cos proxectos documentais integrados, é unha maneira fantástica
de ler para buscar información, para logo crear un produto, como o traballo con calquera tipo de proxecto que esteamos desenvolvendo no centro. Este ano estamos traballando sobre alimentación, nunca tanto leron sobre receitas, ni nunca tanto miraron libros. Claro, Masterchef xa gustaba, pero que agora é distinto, porque agora hai que interesarse polos alimentos, por como que facer con eles, de onde veñen os pratos e demais. Aquí, por exemplo, pois temos material que fixemos para os xogos con Escornavoz ao redor do que vos decía antes de Alicia, que foi unha das obras que se leu ano pasado para levar ao Salón do Libro de Pontevedra, ou banda deseñada, pois lemos moito no momento que o PDI do centro foi a banda deseñada. É unha posibilidade de ler con unha finalidade, buscar información para elaborar un proxecto común. Aquí incluímos simplemente fotos de ler que están facendo no espacio creativo que temos na biblioteca, no noso espazo argalleiro, ler para entender como montar un mecano, ou ler para xogar cos escornavots, ou ler para os Lego, ou para crear un xogo, un videoxogo, non? Lectura en distintos momentos e con distintos propósitos e soportes. Cando nos chamaron da asesoría, un compañeiro que así nos resume as cousas moi claras dixo: a ver, o feito de que haxa unha biblioteca e que funcione xa fai lectores. E dixemos, bueno, pois tes razón, o sea, realmente con que a biblioteca, un pouco na liña de que comentaba Constanza, que sexa creativa, innovadora, que non se pare, que non caia nas rutinas, que cree espazos de encontro e de dinamización cultural, que os faga crear libros, maquetas, facer recitais, buscar información, está compensando situacións que temos en todos os centros de nenos e nenas, no noso caso, que non están en contacto coa literatura, que non están en contacto cos fondos documentais, que non están en contacto coa lectura desde as súas casas, e que ás veces nas aulas teñen un contacto desgraciadamente centrado en vamos a aprender a ler, sabemos ler, pois xa está, hai familias tamén nas que xa sabe ler, agora que lea el só, os espacios de compartir e de extraer todas as potencialidades que ten a lectura, pois ás veces non nos estamos aproveitando. Creemos que somos as bibliotecas que temos que compensar iso e compensar todo o que non se está a ofertar desde familias, desde escola e desde outros ámbitos. Creo que estou no tempo. Vale, moitas grazas. Sí, xa me marcho. Sí. No, ainda non. Hai que quitar eso. Non é tan grande ainda. Creo que sí. No, a ver. Control L. Ahí está. Hola. Bueno, moi bo día a todas e a todos os que estades aquí. Grazas por estar aquí neste momento con outras propostas tan interesantes que hai a esta hora e tamén grazas a bibliotecas escolares e ao CAFI por convidar ao Clube de Lectura de Libros como Area do Instituto Agra de Raíces de C. Eu levo moi pouquiños meses neste centro, comecei en setembro e vou simplemente a contar o que estamos a facer, canta xente leva a Club de Lectura. Bueno, despois se podemos compartir algunha idea ou suxestións ou outras cousas, pois encantada. Eu veño do mundo das escolas de idiomas, donde sí que estiven coordinando clubs de lectura durante 6 anos, pero, bueno, agora con adolescentes a cousiña cambia un pouco. Como comentou Covadonga, xa veñen co código adquirido, entón podemos intentar implicalos de outra maneira e tamén ao profesorado. Entón, que foi o primeiro
para empezar a argallar o Club de Lectura. O Club de Lectura xa existía, e con bastantes anos en andamento. O alumnado en xeral le, hai grupos de alumnado que estaban xa moi afeitos e afeitas a ler. Entón, tamén é moi importante a implicación de departamentos didácticos para axudar a levar o club, porque é un número moi alto o que se quere anotar, e entón sabedes que os clubes con un número excesivo de participantes tampouco non son efectivos. Entón, a principios de curso, houve profesorado do Departamento de Bioloxía, galego, de inglés, de latín e grego, lingua española e de matemáticas que se ofreceron para participar. E seguimos co esquema que levaban no centro, que era un club de lectura por nivel. Un club de lectura de primeiro da ESO, un club de lectura de segundo da ESO, un por nivel. Como novidade, eu que son profe de inglés e viña do mundo das linguas, se propón tamén argallar un club multilingüe e crear un club de lectura do profesorado para facer reunións fora do horario lectivo de un xeito informal e tamén poder crear lazos de outra maneira cos compañeiros e coas compañeiras. Entón, non vou intentar non repetir cousas que xa dixo Covadonga, que xa saíron ao longo da mañá. Decisións importantes, pois, número de alumnado, os tempos e os espazos para as sesións. En secundaria, no noso centro hai 2 recreos, o primeiro é moi cortiño, entón realizamos as sesións ou no segundo recreo, que queda un poquinho curto, ou os luns pola tarde, que os luns pola tarde o alumnado ten clase, entón de 3 a 4 ou de 3 a 4 e media pódense tamén organizar sesións, ou quedamos ali para comer, ou veñen antes, depende. E tamén depende un poquinho do profesorado que se fai cargo de cada un das sesións. Intentamos que todos os xéneros estén presentes na selección das obras, e intentamos tamén transmitir valores e penso que é o que todo club de lectura ten que acadar, que o alumnado lea por placer, non por obligación, que estén ali porque queren estar disfrutando e tamén que teñan a posibilidade de facer propostas. Entón, os clubs xa tiñan nomes que fan referencia a praias da zona. O club de primeiro da ESO, que son o grupo dos arroases de Gures, está aquí a profesora que o leva, que é Silvia, que tamén é a compañera do departamento de inglés e tamén é a responsable da biblioteca escolar. Leron en galego e en castelán. Comezamos coas lágrimas de Xiva, de César Mallorquí, porque, primeiro, porque cando empezamos a artellar o club non chegara aínda, non sabíamos se nos iban a dar unha axuda económica ou non. Eu era nova no centro, entón empecé a pedir cartos, e aínda que sí que deixaronme mercar, pero con certa cautela. Entón, César Mallorquí, para estas edades, sempre resultou ben, había exemplares na biblioteca e por iso foi a primeira proposta. Despois leron Tonecho de Reborde Chao, de Breogán Ribeiro, e o de Ir a Misa, Mamá quero ser Ziggy Stardust. Agora mesmo están lendo a Laura Gallego, en primeiro da ESO. O club de segundo, que o leva a profesora de... Aquí 2 profes levan este club, que son a profe de lingua castelá e un profe de galego, Lara e Diego. Entón, leron tamén en galego e en castelán. Aquí vedes, empezaron con Laura Gallego, tamén polo mesmo motivo, porque xa tiñamos
na Biblio, El coleccionista de relojes extraordinarios, despois en galego Crónicas marcianas, e o último, o alumnado quixo ler un que consideraban clásico. A proposta de Mujercitas saiu, eu supoño que Lara tamén tivo algo que ver, pero saiu deste club. A maioría son rapazas en segundo, só hai 2 rapaces. E, bueno, deu moitísimo xogo. De feito, onte, cando saía pola porta, veu correndo a traerme unhas portadas que fixeron voluntariamente, imaginaron a portada que lle poñerían ao libro de Mujercitas, e tamén o seu capítulo preferido, tedelos por aí, que despois podedes botar un ollo. Ben, o club máis prolífico, por como é o alumnado, que é alumnado que está afeito a ler moitísimo, gustalles ler, e son rapaces e rapazas que sempre levan un libro na mochila, e teño a sorte de ser eu quen leva este club, porque foi de casualidade, eu collín o que quedaba sin profesora, é o de terceiro da ESO, os arroases de Estorde. Con este é co que facemos sesións multilingües. Bueno, sesións multilingües, leen, dase a oportunidade de ler en varias linguas. E comezamos con este Asteris que se publicou o ano pasado en moitísimas linguas. Eu sabía que na Escola de Idiomas de Lugo tiñan exemplares, pedimos os exemplares tamén á Escola de Idiomas de Lugo, á Escola de Idiomas de Coruña, e compráronse tamén para a nosa biblioteca. De entrada, pensaron que ia ser moi sinxelo ler unha banda deseñada en inglés ou en francés, e decían, profe, non, pero mira isto, claro, as interxeccións, un club ao que íamos a dedicar unha sesión, adicámoslle 3, porque despois un que o levaran en inglés quixo levar un francés para comparar, e despois en galego. Entón, deu moito xogo. Con este mesmo grupo, limos Fora do Normal, de María Reimóndez, 22 segundos, de Eva Mejuto, e o Pintor de Sombreiro de Malvas. Bueno, isto é un pouco de trampa, despois explícovos, porque este tiñano dentro da programación. Outro problema que se solucionou, que tivemos a principios de curso, foi que fixemos unha programación con libros, claro, que había na Biblio, pero ao mesmo tempo estaban outros departamentos tamén programando as lecturas obligatorias ou as lecturas, as suxestións de lecturas para o resto do curso. Que fan? Van á biblioteca e miran do que hai máis exemplares, sobre todo cando hai xente que chega nova ao centro. De onde se consigue a maioría de exemplares? Pois dos clubs de lectura. Entón, tivemos que cambiar varias das nosas propostas, tivemos que cambialas porque cadraban con lecturas de carácter obrigatorio. Pero aquí metimos o Pintor de Sombreiro de Malvas, que era lectura de carácter obrigatorio por un motivo que vos explico despois. Con este club tamén fixemos outra sesión multilingüe, que é sobre un conto alegórico moi bonito. Se non o coñecedes, a verdad, recomendo. O galego non está traducido. Está traducido? Pois eu non o conseguí. El hombre que plantaba árboles ou o home que plantaba árboles. Leron en inglés, en francés e en castelán. E en Babbel. Atopamos unha versión online que estaba en Babbel tamén, que fixeron en Asturias. Pois pensei que non estaba. Tamén gustoulles moito porque decían, é outra forma de contar as cousas, é antiguo. Gustou moito. No club de lectura de terceiro tamén limos poesía. De feito, onte, que foi o día da poesía, estivemos
comentando estes 3 libros. Eles e elas penúltimas tendencias xa o leran o ano pasado. Este ano leron maquinaria e aplicación instantánea. E é que a semana que ven vai a estar Carlos Negro no centro. Entón, había que darlle un repaso ás poesías, había que dar un repasiño a todo para estar preparados e preparadas para recibilo. En cuarto, queríamos comenzar co Diario Vermello de Carlota, pero xa o leran, entón foi o alumnado que dixeron por que non lemos o de Flanagan, que non o limos. Vedes que repetimos fora do normal, porque tivo éxito en terceiro e pensamos que tamén era apropiado para cuarto, e outro que cadra, o pintor de sombreiro de Malvas, porque fixemos unha sesión conxunta. En bacharelato comezamos con poesía, leron o long play de Lois Pérez, un de Carlos Negro, que non está aquí tamén, aplicación instantánea, Salseiros, de Suso Lista, e Morgana en Esmelle, de Begoña Camaño. E no Club de Lectura do Profesorado vamos despaciño, non foi... Somos 6 persoas nada máis e 5 somos levamos algún club de lectura. Só hai unha persoa que é externa do mundo dos clubs de lectura. E entón limos Circe o prazer do azul, Morgana en Esmelle, que temos pendiente a sesión de debate, e imos ler Enderezo descoñecido, porque esta é unha obra epistolar que está proposta para o Club de Lectura de Bacharelato e pareceunos interesante tamén comentala entre os profes. Outras actividades, aparte das sesións, por exemplo, o 25 de novembro, pois alumnado do Club de Lectura de terceiro da ESO leu un pasaxe de Sentinela Alerta de María Xosé Queizán, moi impactante. A principios de curso, intentamos colaborar un pouco coa dinamización da biblioteca. A principios de curso, no mes de outubro, como era o Samaín e Halloween, organizamos un concurso de microrelatos que podían escribir en inglés, francés, castelán e sempre coa traducción ao galego. A mí vai ser má de formación profesional das linguas, porque é o que me gusta. Tivo bastante bo resultado, bastante participación, pero non tanta como a mí me gustaría. Escribío no blog do Club de Lectura e sempre teñan que poñer a traducción ao galego. Tamén aí o curso, o premio era sorpresa, non sabían, ia ser un libro, entón, pero non se sabía que premio ian a recibir, e a chavalada, a verdad, funciona moito con dos premios e con, E agora, a mediados de curso, como o Club de Lectura non tiña logotipo, lanzamos un concurso para buscar un logotipo para o Club de Lectura. Está aí o resultado, trouxeno. Tivo moitísimo éxito porque o premio era unha bicicleta. Entón, non pensé... Está claro. Verdad? A bicicleta saiu de un almacén do centro. Eu entereime que había unha bicicleta de unha rifa que non tocara e conseguín que nos deixaran a bici para dar de premio sempre que participara bastante alumnado. Tamén se implicou o profesorado do Departamento de Plástica, entón, cando hai profesorado que se implica, as cousas funcionan mellor. Antes falaba do pintor de sombreiro de Malvas, que comentouse co alumnado de terceiro e de cuarto da ESO. Intentamos facer actividades con outros departamentos, porque promover a lectura
ou mesmo a lectroescritura, pois é moi importante nestas idades. Entón, co Departamento de Plástica, fomos co Club de Lectura de terceiro, cuarto da ESO e algún alumnado de bacharelato, viñemos aquí a Compostela, a Sala Numax, a ver en versión original a película de Loving Vincent sobre a vida de Van Gogh, e en inglés con subtítulos en galego. E entón, no autobús, cando comentamos o pintor de Sombreiro de Malvas, co alumnado de terceiro, que este ano tiñano de lectura obrigatoria, e cos de cuarto, que era lectura do club. E despois tamén aproveitamos para visitar unha exposición, coñeceron a librería da Numax, que foi algo que lles chamou bastante a atención, e despois cadraba que aquí estaba a exposición de mulleres ilustradoras, entón fomos a unha visita guiada e despois realizaron un obradoiro. O obradoiro consistía, foi un obradoiro exprés de ter que crear unha historia, unha poesía con diferente temática que lles daban ali e despois unha estampación para o seu relato, o seu poema, e a verdade o resultado foi moi bonito. Que máis actividades? Pois, como comentabas ti, encontros con escritores, na programación levábamos un montón, pero aproveitando que a semana que ven son as xornadas culturais do centro, pois o martes vai a estar Carlos Negro, que ven a falar de poesía e tamén un poquinho de aplicación instantánea. O título que lle deu o semi-obradoiro vai a ser Versos que rompen as paredes. Carlos está hoxe pola tarde, eu son fan, supoño que xa o coñecedes a maioría de vós. E, dende Lugo, para o alumnado de bacharelato, unha aposta máis arriscada e máis novidosa, estará Lois Pérez, tamén para falar de poesía e un pouquiño do seu long play, da cara A e B do seu long play. Lois, contrabandista de versos, tamén estará no instituto a semana que ven. Aquí as editoriais non tiveron nada que ver. Entón, en que andamos agora? Vedes que se bota en falta teatro. Teatro, menos o pasaxe teatralizado da obra de María Xosé Queizán, aínda non lemos nada de teatro, é o que temos pendiente este ano. Intentamos difundir as actividades por todo o centro, redes sociais, temos un blog, Libros como Area, se queredes mirar, intentamos ir publicando o que estamos a facer, e estamos no Instagram, que é o que ten máis seguidores e seguidoras entre estas idades, e tamén en Twitter e Facebook, pero tiven que crear unha conta de Instagram se quería que me seguiran polas redes sociais. Despois, ao fío desta viaxe que fixemos aquí a Numax, pois do Departamento de Galego fixeronnos tamén unha proposta para o Club de Lectura. É o bo, que empezar a facer cousiñas e despois que se vaya achegando outro profesorado, que hai a oportunidade de facer o roteiro da Praia dos Afogados a finais de curso co Departamento de Galego. Entón, agora mesmo, todos os clubs de lectura, agás o de primeiro da ESO, están a ler a Praia dos Afogados para poder ir con Departamento de Galego a finais de curso a facer un roteiro. Estamos en contacto tamén con algún outro club da zona para intentar facer algún intercambio. De feito, hoxe quedamos en falar aquí
nas xornadas a ver si podíamos facer unha lectura conxunta ou algunha outra cousa, e nada, sempre abertas e abertos a todo o que se poda encaixar ao redor da lectura, non? E de momento, por a miña parte, nada máis, se queredes comentar agora algo a nivel informal. Bueno, como temos agora unha visita polos postres do hall e podemos estirar o tempo un pouco a noso antoxo, eu creo que é unha posibilidade de facerlle algunha pregunta da exposición de Covadonga e de Mercedes, algunha dúbida, algunha cuestión do que están traballando na súa aula, que os interese comentar con ellas, non sei. Está todo moi claro. Bueno, hai que Carmen. Cando falades dos encontros con autores, non? Que non sexan encontros con autores que veñan predeterminados polas editoriais, eu quero manifestar a dificultade que hai para contactar, polo menos a min pasoume, con autores que non están no circuito das editoriais, non? Ás veces está a dificultade de como ponerte en contacto con eles ou de que eles respondan. Como se salva esa dificultade? Ou coñeces alguén, ou tes, non sei. Mira, eu podo contestar porque acabo de facer eso mismamente. Me interesaba que viñera un escritor en concreto, busquei un enderezo electrónico, traballei na Universidade de Vigo, aparece, tiquití, tiquití. Boa, son fulanito do Instituto X. Sí. Propóñole esto, está interesado, sí. Claro, é que eu fixeno, pero a mí non me contestou. Claro. E outro A ver, instituto que eu coñezo, iso mesmo. Sí. claro. Leticia Costas, Pues con Leticia Costas a mí me contestou. pero inmediatamente estaba no correo, porque contestoulle inmediatamente. Isto é outro instituto, non podo preguntar así. A ver, eu que soltei a polémica, non? Probei co Facebook, no Messenger do Facebook, fui a canle que eu busquei. Pero que o mellor o Facebook non o mira. Escribinlle varias mensaxes e non, e si me interesaba, porque, bueno, nós temos moito alumnado no club de lectura, están lendo Animaxe Matemeuga, que é o primeiro de GAP, leno máis de 60 rapaces, entón, home, apetecíame que viñera. Pero tamén te digo que para contactar con este, o correo funciona. Correo, sí. Ás veces non funciona, claro. Que eran outras dúas escritoras, nada. Claro. Pero cero, ni resposta, ni recibir nada. Claro, nos... A ver, nin todo que ven por editoriais está mal, é dicir, eu saquei o tema, pero non con... vamos a ver, non todo está mal cando o contacto é por medio de editoriais e nos facilita moito a vida e efectivamente achega aos centros moitos escritores que de outra forma igual non tiñamos acceso. Pero un pouco na nosa experiencia, tamén será porque é un centro pequeno, os escritores que viñan por medio de editorial viñan correndo sempre, viñan para falar xusto daquel libro e non de ningún outro máis, incluso, bueno, dependía do escritor, non? Entón, estamos buscando un modelo un pouco mixto. Efectivamente, estamos contactando pola nosa conta con escritores e estamos buscando outras fórmulas, por exemplo, porque tamén nos interesa ler escritores que non son galegos e galegas e que non van vir, entón, pois, alguna relación epistolar ou por correo electrónico, videoconferencias, é dicir, hai maneiras de achegalos ao que nos queremos achegalos, que é a figura do escritor, da ilustradora, o ilustrador, do editor, ou da editora, sin que necesariamente veñan físicamente ao centro. A ver, que está xenial traelos, pero bueno, nos pensamos que hai que explorar outras formas. E nos temos feito como a vos, é dicir, mandar correos, intentar buscar os contactos, algúns foron ben e outros non. Claro, a nós, por exemplo, Leticia Costas veunos por medio dunha editorial, o centro, entón non é nin a todo que non, pero non...
eu estou falando do noso caso. Nos chegamos a un punto onde os escritores viñan única e exclusivamente desa forma e pensamos que non pode ser así e que temos que buscar outras maneiras. Sobre todo cando empezábamos a non estar o 100% satisfeitas ca relación que se establecía e cando ás veces nos ofrecían escritores e libros que descoñecíamos ou que incluso que os líamos e decíamos, pois non me parece, e que todo pasaba polo de os nenos compran ese libro e entón incluso en algún momento que decidimos coller unha colección deses libros, recordo neste momento 1000 cousas poden pasar, nos témolo como itinerario lector, non era tan bo como que os nenos compraran, porque claro, anos seguintes os nenos do noso cole xa non o iban comprar, non? Entón, dis, bueno, hasta que punto vos ides ser os que decidades a quen lemos e como facemos os encontros cos escritores. Eu simplemente, sin decir que sempre se xa negativo, non? Pero simplemente quería deixalo aí porque é unha reflexión que no noso centro temos feito, non? E estamos nun modelo híbrido que está moi de moda, entón dependendo, pois algunhas cousas sí que veñen por editorial, pero poucas. Este ano, ningunha. Sí. Respondo algo desto. A veces é complicado a traer autores que están moi lonxe dende o punto que os chamas. É dicir, Ledicia, que vive en Vigo, vir un día a Coruña ou a Betanzos é un desplazamento longo, ten un custo, etc. Cando ven con editoriales que iso ten un cuberto. Pero unha boa opción, os digo porque eu preparo moitas cousas destas, é poñerse de acordo con algún centro da zona e ofrecerlle non só unha visita ao centro para que o chama, senón pois con outro de Betanzos, con outro de Coruña e a mellor, se sodes capaces de entre 2 ou 3 centros artellar 3 visitas en unha mañán, ou 2 visitas na mañán e unha tarde, é moito máis doado que o autor poda vir, entre outras cousas, porque o contacto directo con algúns funciona, como a mellor Carlos Negro e tal, para outros é moi complicado, porque a veces tamén teñen moitísimas, non podedes imaginar cantas solicitudes teñen que non poden atender. Si, aí hai unha... había... Quería dicir algo deste tema. Eu, nada, simplemente comentarvos que, por exemplo, neste caso con Lois Pérez e con Carlos Negro contactouse fai xa bastantes meses. Por exemplo, Carlos ten unha axenda moi complicada, de feito agora deixa de dar aulas un mes para poder ir polos centros. E outra solución, o ano pasado, por exemplo, na Escola de Idiomas de Lugo, que todos os libros que se leen en galego no Club de Lectura inténtase facer un encontro co escritor ou escritora, pois, por exemplo, con María Solari e Pedro Feijó, fíxose por Skype. Hoxe en día nas bibliotecas tamén temos esa disponibilidade. Pedro Feijó estaba en Barcelona e, ainda que despois fixéramos con ele un roteiro pola cidade de Vigo, o encontro co alumnado foi vía Skype, que era a primeira vez que ele facía algo deso, tamén foi un experimento, e con María Solar igual, porque estaba moi liada na tele, e dixo, se non vos importa, dentro da miña casa, e fantástico. Entón tamén é outra posibilidade. Sí, por aí había dúas persoas. Sí, tú? Eu quería contar das pequenas ideas, unha na liña que dices ti. Pero primeiro, como toque a atención, por exemplo, cando falades de calidade ou en compañías editoriais, a propia Xunta a veces tamén subvenciona materiais que, por exemplo, para mí, teñen boa calidade. Eu son inimigo dos bolechas. Son inimigo. E bombardeame cos bolechas continuamente. E chegan ao colexio materiais que son caros, desde fai 10 anos ou máis. Perdón por os... Se alguén lle gusta, eu son inimigo. Traballo nun centro de pequeno, de infantil primaria, e levo un lectura, no meu caso, de nais, pais e mestres. Agora non hai ningún pai e só hai un mestre. Significativo tamén. Pero, bueno, se fixe críticos bolechas e a Xunta, e agora, a mí, me parece unha moi boa, porque comentades, se o autor non quere ir, que non vai forzado, porque non vai aportar nada. E despois, eu tenho unha experiencia moi bonita con Rosana Farías, que é unha ilustradora venezolana, o ano pasado, a través de videoconferencia. Foi unha casualidade, porque unha persoa que está no club de lectura, que non ten fillos no colexio, veu ao cole e viu o libro negro dos colores nunha estantería e dixo, eu coñezo a ilustradora que fixo iso. Dixo, ostra, para, como que a coñezo? Sí.
persona quería estar na actividade. Claro. Claro, Vale? eso é Eu, importante. se o escritor non quere estar na actividade, a mí non me interesa. Se quere vender libros, que os vai a vender o Carrefour ou onde que. Entón, a videoconferencia parece moi interesante. Por aí, antes, alguén. Sí. Por experiencia nosa que, home, sabendo que moitas desas persoas, ademais de escribir, teñen outros traballos, como algúns son mestres, incluso coincidindo no noso horario e todo iso, pois intentei a proposta de facerles unha entrevista por correo electrónico. Os rapaces elaboran esa entrevista, de paso pois hai un traballo curricular tamén, e ata agora pois contestou Ramón Caride, fixo tamén María Solar, e outro día contactamos con Berta Dávila e dixo que sin problema, porque non é unha cousa que lle requira ningún traslado, ningún esforzo, porque efectivamente se teñen moita demanda tamén hai que entendelos, que estarán agobiados, e eses tres contactos foron polo Facebook, porque nos temos o Facebook da biblioteca e a través de aí e a resposta inmediata. Outras veces para pedir permisos por usar unha canción ou así, tanto a Paco Moreiros como a Migalles tamén por Facebook e os que teñen hasta agora nos contestaron sempre. E eso en cuanto a de contactar cos autores. Iba a decir outra cousa con respecto a iso de Xerais. Me parece que a nomeala, porque ten unha política que a nós nos encanta, non exigen un mínimo de compra nin de nada, normalmente sempre lles compras porque sempre teñen novidades e a veces hai lotes que teñen as aulas tamén, pero sin ningún tipo de exigencia. A nós todos os anos un ou dous autores nos facilita. En cambio hai algunha outra editorial que non ten ninguna política nese sentido e que non se coñen os libros porque che gusta e non para que che dean nada, pero nada de nada, pero para ter incluso algunha historia que se notan agora así por zonas que tamén hai unha exigencia de compra ou de precio ou así que, bueno, eso non nos gusta, claro. Na parte de atrás había alguén, vi unha mano, sí. Unha maneira fácil de contactar cos escritores é mediante a Asociación de Escritores en Lingua Galega. A nos solicitaron os contactos, un por María Solar e Leticia Costa, e moi de esa maneira, porque nós non tiñamos unha posibilidade de acceso directo, e desa maneira sí. Algúna cousa máis? Ou se non pechamos a sesión. Moitísimas gracias a Covadonga e a Mercedes e a todos vos. Hasta a sesión da tarde. Botan aquí unha firmiña. Si, eu meto aquí xa dentro.